As necesidades dos pacientes e dos profesionais no manexo de situacións complexas ao final da vida serán obxeto de debate nas sétimas xornadas que a Sociedade Galega de Coidados Paliativos celebra esta fin de semana no Pazo de San Marcos. Por aquí pasarán profesionais médicos de todo Galicia, do Chuac, do ULA, do CHUS. Ademais, a Soga Copal aproveita esta xornada para celebrar a súa asamblea anual este mesmo sábado con todos os seus socios. Dende a Deputación de Lugo queremos aproveitar para manifestarles o noso agradecemento por contar con Lugo como sede para celebrar esta xornada. Cada ano en Galicia, 2.400 enfermos precisan coidados paliativos. En Lugo, 4.500 persoas son diagnosticadas cun cancro, o que representa un terzo das que necesitan esta atención. Paliativos avanzados se están a atender nos dispositivos de Galicia, que, como sabedes, son 7 ou 6,5 unidades de cuidados paliativos, varios equipos de soporte que están agora a se unificar cos dispositivos de hospitalización a domicilio. Aproximadamente uns 24 médicos e 70 enfermeiras. Unha mesa redonda sobre coidar os enfermos ao final da vida en Galicia abrirá as xornadas na tarde do venres, seguida da proxección da película O Doctor. No encontro aberto á poboación participarán alrededor de 80 profesionais. Necesitábamos algún acto para reforzar la educación en los cuidados paliativos, fomentar la sensibilidad en los cuidados paliativos, y eso es un poco lo que queremos hacer, tanto entre el personal sanitario con la jornada científica como entre la población general con la proyección de la película. Saber coidar é o lema da xornada que tenta recuperar coñecementos que se foron perdendo no seo das familias. Anualmente, un médico de familia atende unha media de 20 pacientes inmovilizados con necesidade de coidados paliativos. Nosotros creemos que recuperar eses coñecementos, introducilos ou estendelos no ámbito sanitario, tanto entre os profesionais como entre os familiares e os propios enfermos, que teñen moito máis que decir do que ata agora lles deixamos falar. Baixo o mesmo lema, saber coidar, o día 30 terá lugar no Hospital da Costa a xornada de coidados paliativos a Mariña. A Fundación TIC editou este vídeo con testemunhas de familiares de enfermos que recibiron asistencia en Burela, que se proxectará durante unha das mesas redondas. Para mí foi lo que me ayudou a pasar todo isto.